Cerqueiros galegos denuncia que barcos de acerga se dedican todo ano a pesca do surelo, sen respetar o tope autoimposto por esta asociación e achaca a caída de prezos ao comportamento da flota galega. Tras as queixas de acerga relacionadas coa presenza de barcos vascos en Galicia, aos que responsabilizaban da baixada de prezos do surelo e da saturación do mercado pola pesca desta especie en grandes cantidades, Cerqueiros Galegos emitiu un comunicado para criticar as prácticas de barcos pertencentes á acerga, que, segundo explican, non só pescan todo ano surelo, senón que non se respetan as cantidades de 750 kilos por tripulante impostas por dita asociación. Os 4 ou 5 barcos que viñeron do País Vasco aquí a Galicia a pescar un pouco peixe, que tamén teñen que pescar, como vamos nós a pescar, pois non son os que tiraron ca cuota do mercado, do xurel, abaixo. O mercado tiramos entre nós, e principalmente estes que están dicindo que son os demais, que son os da cerga. Se son 90 barcos pescando todos os días xurel, que nos está pescando outra especie, e facendo unha pesca olímpica, xo dixen aí atrás, se está facendo pesca olímpica, botaron a súa cuota, e agora a administración, os que máis peixe botaron en terra, foron os máis gratificados. Resulta que se traen peixes da 2A14, octava B, da lá da parte de Irlanda, se traen xurelos para dar máis peixe a quen máis consume. Nos eso non o vemos ben, non o vemos ben. Nos víamos ben que se se traen máis xurelos, que se repartan o que lle toca a cada barco, a cada barco, non o que máis consume, o que fai pesca olímpica. Eso foron eles, e siguen sendo. O sea que non se pode culpar os vascos, o sea que están traendo unha cantidad e apuntando outra. Ese é o que se está facendo. O sea que é mentira, por eso teñen un mercado saturado. Si se botan as contas o peixe que botaron en terra, se a administración bota a conta, se tiñan 1.400 toneladas, lle deron 2.000 toneladas máis para tapar o exceso que botaron en terra, máis agora, casi teñen 900 toneladas máis, e siguen pescando da mesma maneira, quen é o que está botando peixe en terra? Dende Cerqueiros Galegos destacan que os barcos vascos teñen un límite de prezos por debaixo do que non venden o peixe, mentres en portos galegos como o de Portosín se chega a vender o surelo 18 céntimos. Precisamente para evitar este desplome nos prezos, Cerqueiros Galegos realizará hai varios anos unhas reunións con conseladores e armadores para tratar de pescar segundo a demanda do mercado, e nunca por debaixo dos 5 euros a caixa, mas o acordo non prosperou. A situación é complicada na flota, dividida dende hai anos en dúas asociacións que, malia ter obxectivos comuns, teñen tamén moitas discrepancias. Vamos dous días ao mar, quedamos de acordo na cofradía, vamos dous días ao mar e ao terceiro día desfán os acordos. Isto non funciona, non funciona, nin por parte dos congeladores, nin por parte nosa. Hai que largarlle caño aos congeladores, tamén. Non toda a culpa é do barco, porque se non hai congeladores que saquen máis daquelo, os barcos tampouco non poden traer, non deben de traer. É a forma de preservar o recurso, porque a este ritmo vai nos a pasar o que pasou no País Vasco. Por que veñen os vascos aquí? Porque quedaron sin xurelos alá. Cando nos íbamos ao País Vasco, desde Santoña hasta dentro de Francia, en calquera sitio que parara o barco media hora, xuntabas toneladas e toneladas de peixe debaixo do barco. E hoxe nas teñen, porque se fixe unha pesca masiva, unha pesca olímpica. Isto non volvemos, non caemos nos no mismo que se fixo alá, non o fajamos aquí. Se xa estamos experimentados, xa somos veteranos, todo mundo ten unha certa edad, levamos moitos anos indo alá e aprendendo de alá e máis do de aquí. O sea que, a ver se temos un pouquinho de cuidado e non nos culpamos uns aos outros, porque todos os estamos facendo bastante ben, bastante ben. O tenente de alcaldesa de Lousame, Ramón Martínez, recolleu un remolque totalmente equipado con material de emerxencias para a agrupación de voluntarios de protección civil da localidade, de mando director xeral de emerxencias e interior Santiago Villanueva, e o delegado territorial da Xunta Ovidio Rodeiro.
Tiñamos para baixar os topes, para ter un precio mínimo, o que tiñamos que ter é máis unión. Falta a unión. Di que onde está a unión, fai a forza. A parte de facer a forza, a unión é a unión, é levarse ben, é facer as cousas con máis sentido. Tiñamos que ter outros representantes. Posiblemente. Nós non nos chegamos a entender, os que estamos representando, non nos chegamos a entender. Había, se cada vez que meter uns intermediarios, pois habría que metelos como os meten o goberno, non? Pero bueno, tampouco non somos tan mal levados, e podíamos volver a reunirnos e quedar nun acuerdo que é positivo para todos, porque non podemos tirar co peixe, non podemos tirar cos precios, non podemos fastidiar o recurso.